Esta canle de YouTube chamase Veterinario de Familia. Xa existía, pero co tema da COVID tuvémola abandonada un tempo e agora ímola retomar con máis ambición, con máis ganas de que sexa útil, entretida, de facelo ben, de interactuar máis con vos. Veterinario de familia, que significa? Buena pregunta. Eu son Guillermo Campos e teño esta clínica veterinaria que vedes por aquí. E esta clínica veterinaria pois non é un centro especialista, non é un hospital 24 horas, é un centro de cercanía onde tedes un profesional que vos vai axudar a que a experiencia de ter animaliños sexa a mellor posible, a intentar que entendades como son e como é a súa saúde da mellor maneira para que entre todos, entre veterinarios e propietarios, consigamos que estean pois o mellor posible e o máis felices durante o máximo de tempo que sexamos capaces. Amén. E a canle veterinario de familia pois forma parte desa mesma vocación. Estamos aí para darvos información útil. Non é unha canle de fotos de cachoquiños e gatiños. Anda, non me fastidie. De eso tedes un montón en internet. Invitámosvos a que os temas que vos parezan máis importantes pois nos los propoñades e invitámosvos incluso a que os amigos de Veterinario de Pollo, que é esta clínica que vedes por aí, se tedes algunha experiencia que vos parece interesante para todos, incluso poidades participar. Vale. Esta canle é para vos. E o que queremos é invitarvos a que formedes parte da gran familia que quere ser a canle de Veterinario de Familia. Se vos gustan os temas relacionados coa saúde dos vosos animaliños, do seu comportamento, do seu benestar, estades invitados a unirvos a esta familia. Biquiños a todos.